Saudos, boas tardes. Irán tenta bloquear a saída de petróleo de Oriente Próximo. Esta mañá atacaron unha refinería e manteñen pechado o estreito de Hormuz polo que sae o cru do Golfo. Aquí en España o goberno atrasa as medidas contra os efectos da guerra e en Galicia sectores como a conserva ou o granito teñen mercadorías paradas por non poder levalas a destino. Se teñen que encher o depósito do coche hoxe, saiban que xa hai estacións de servizo onde o litro de gasóleo supera os 2 euros. Estes son os expendedores de gasolineiras de Santiago, pero a situación repítese noutras da xeografía galega. Alfonso Rueda apoia o PP de Castela e León na recta final de campaña. O presidente galego lembra que o candidato Fernández Mañueco é aliado de Galicia para pedirlle ao goberno que se fagan as infraestructuras pendentes. Os inmigrantes ilegais van poder acceder á sanidade pública. Xa non terán que agardar a estaren empadroados como agora. Chegará cunha declaración responsable na que o inmigrante sen papéis diga que non ten seguro nin cobertura sanitaria doutro país. O Consello de Ministros aprobou o Real Decreto de Lei esta mañá. E a que armou o condutor dunha furgoneta esta noite na Coruña. Bateu contra unha ducia de coches, estaban aparcados nesta rúa e algúns quedaron desfeitos por completo. Imaxinen a sorpresa dos donos cando recolleron esta mañá. O condutor deu positivo en alcohol. Nos deportes arrefríanse as esperanzas de que a Coruña sexa sede do Mundial 2030. Houbo unha xuntanza entre o presidente do Depor e a alcaldesa Inés Rei e todo indica que as distancias son insalvables. Nas próximas horas van ir abríndose claros en boa parte de Galicia, excepto na metade occidental da Coruña, onde se mantén a humidade. Polo demais, temos unha tarde con temperaturas agradables e ventos frouxos. Unha situación que non vai durar moito. Mañá volven as chuvias. Os Estados Unidos avanzan que o día doxe vai ser o peor en bombardeos en Irán dende que comezou a guerra. O réxime de Teherán ameaza con bloquear a exportación de petróleo aos Estados Unidos e os seus aliados. A tensión é máxima despois de que bombardearan unha refinería en Israel e intensificaran o bloqueo do estreito de Hormuz polo que saen os barcos co petróleo do Golfo Pérsico. E o gasóleo supera a barreira dos 2 euros por litro nalgúnas gasolineiras de Galicia. Hai días que o diésel lle deu o sorpaso a gasolina, pero sube tamén de prezo de xeito máis suave que o gasóleo. Outro recibo que sobe é o da luz. O prezo do megavatio multiplícase por 6 dende que empezou a guerra. Fíxense na escalada dos últimos 10 días, o 27 de febreiro, xusto antes de iniciarse a intervención en Irán, pagábamos 20 euros por megavat. Hoxe, o prezo está a 137, o máis alto dende febreiro do ano pasado. E ollo se teñen que contratar ou renovar unha tarifa de luz ou de gas porque hai empresas que xa non ofrecen tarifa fixa, nesa na que pagamos sempre o mesmo, senón que só admiten tarifas variables que soben e baixan en función da evolución do mercado. Os prezos soben, os grupos políticos piden ao goberno medidas correctoras, pero o Executivo avanza que ao longo desta semana vai intercambiar ideas cos grupos parlamentarios, cos axentes sociais e di que escoitará tamén as propostas da Comisión Europea antes de lanzar un paquete de medidas. Pedro Sánchez comparecerá no Congreso en 2 semanas. Para poner en marcha una respuesta calibrada y eficaz en un doble plano. El plano coyuntural con medidas para proteger a hogares, a trabajadores, a empresas afectadas y en un plano estructural, con medidas para acelerar la transición ecológica y fortalecer nuestra autonomía estratégica. El no a la guerra no va a hacer que la gente llegue a fin de mes. El no a la guerra no va a hacer que la gente se pueda alquilar una casa. El no a la guerra no va a hacer que la gente pueda comprar pescado más de un día a la semana. El no a la guerra no va a hacer que mucha gente pueda poner la calefacción todos los días de la semana. Hacen falta medidas serias y un gobierno serio. Os sindicatos agrarios acusan ás petroleiras de acaparar combustible para aplicar esas subas desorbitadas. Agricultores e gandeiros concentrábanse en Valladolid diante do centro logístico de hidrocarburos Exxon.
Tamén reclaman ao Goberno que actúe con urxencia e que presione as empresas petrolíferas para que non se aproveiten desta situación á custa de agricultores e gandeiros. Consecuencia directa tamén nas hipotecas. Dispárase o Euribor, que é a referencia máis utilizada para fixar os xuros de moitos produtos financeiros. Nun só día a suba foi dunha décima, pero é a máis alta dos últimos 20 anos. Conservas, granito, son sectores que teñen mercadorías paradas en Galicia polo conflito. Fletar un contedor para trasladar os produtos é cada vez máis caro, Sabela. Marta, custalle máis o sector da pedra, ese transporte, din que se multiplican case por 4 eses prezos con respecto que lles custaba antes de que se iniciara ese conflicto bélico en Irán hai menos de 15 días. Aumenta o prezo da logística, sube tamén o prezo do combustible, polo tanto aumentan tamén os prezos do transporte por estrada e sube o combustible, importante o gasoil para o traballo aquí nas canteiras. Estamos nunha canteira de extracción de pedra de granito en Salceda de Caselas. Aquí moita da maquinaria, tamén dos camións que se utilizan gasoil, pero tamén parte do traballo diario nas canteiras baséase na electricidade, que tamén sube de prezo. Que nos comenta este sector, como moitos outros que están afectados e que están moi preocupados pola logística, pero tamén e sobre todo pola inestabilidade global que anuncia o que non se sabe exactamente que pode suceder nos vindeiros días. As empresas galegas xa están pagando máis por mover as súas mercadorías. Non hai ningún problema para mover mercancías, a día de hoxe hai solucións. O que pasa é que algunhas desas solucións son ou ben máis caras ou levan máis tempo de tránsito. Por exemplo, tarda máis tempo en chegar a Galicia o aceiro e o aluminio co que traballa 100 de empresas do metal. As empresas teñen un alto grado de proxectos firmados e o que lles está afectando é nos plazos. Con incumprimentos que poden traer penalizacións para as empresas. Iso temen no sector da moda e do téxtil galego, un dos máis afectados. Non solamente as empresas máis grandes tenían en Oriente Medio un mercado importante, sino las pequeñas llevan tiempo trabajándolo e tenían allí alianzas comerciales, tenían franquiciados, tenían ventas directas. Tamén están en risco as exportacións ao Golfo Pérsico de conservas e peixe conxelado. O sector da alimentación tamén se resente, sobre todo polo que importa da zona. Sí que hai importación, por ejemplo, de plástico, que puede impactar en todo lo que tiene que ver con envases. Afecta a todo tipo de empresas, mesmo as dedicadas ao granito. Ferias que estaban programadas para la inmediata celebración en esta primavera están siendo reprogramadas para después del verano. Por tanto, si eso ocurre con las ferias, ¿qué no va a ocurrir con las obras? As exportacións galegas xa sufrían polos aranceis dos Estados Unidos. Aínda que a incidencia directa é pequena, o sí que é certo que hubo un descenso en xeral de un 32% de descenso con respecto a exportacións e importacións co Estados Unidos. A Xunta xa activou coas empresas unha mesa de apoio logístico para facer un seguimento do impacto económico deste conflito. Alfonso Rueda recordalle ao presidente do Goberno que España ten compromisos cos seus aliados e pídelle que os teña en conta. Se amenaza o se dicen cosas que afectan a un país, nos afectan a todos, aunque el causante sea un irresponsable, como yo opino que es el presidente del Gobierno, que no entiende que estamos en alianzas, no entiende que tenemos unos compromisos y no entiende que tenemos que cumplirlos como están haciendo otros dirigentes europeos y le dan igual las consecuencias. Rueda falaba en Castela e León, ali participan na recta final de campaña electoral. Hoxe estivo no Bierzo apoiando ao actual presidente e candidato Ana á reelección. Si visita de Rueda a Vilafranca e Ponferrada para participar nun encontro con empresarios que teñen negocios aquí e en Galicia para falar de infraestructuras e enerxía. Rueda destaca a alianza entre Galicia e Castela e León durante o mandato de Alfonso Fernández Mañueco para reclamarlle ao Goberno central melloras nas comunicacións do noroeste, tanto de tren como viarias, e exixirlle tamén investimentos en planificación eléctrica para facilitar a instalación de empresas. Rueda desexalle a Mañueco un bo resultado para seguir reivindicando xuntos esas demandas. Que podamos seguir reivindicando todo lo que está por hacer. Algunas cosas lleva muchos años el Gobierno socialista, el Gobierno central pintándolas en papeles
diseñándolas en la pantalla de un ordenador, pero no pasan de ahí y por lo tanto tenemos que seguir presionando para que se acabe esta discriminación. Os inmigrantes irregulares que viven en España van poder acceder á sanidade pública. O Goberno acaba de aprobar o Real Decreto co que busca María Cheda evitar desigualdades. Sí, todos os inmigrantes irregulares teñen garantida, Marta de Arriba, a atención dende hoxe sanitaria. Preténdese con este decreto simplificar sobre todo os trámites, porque antes era preciso que estiveran empadroados, pero agora xa non. Só se necesita unha declaración de responsabilidade na que se asegure que non se conta cun seguro médico, que non se pode tampouco cubrir co seu país nin con un terceiro territorio. Se non se dispón dun documento de padrón, pois ben, poderase adxuntar un certificado de escolarización, facturas, informes de servizos sociais. Búscase con isto unha resposta moito máis áxil, moito máis rápida e tamén reforzar o principio de universalidade. Escoitamos a ministra voceira do Goberno, a Elma Saiz. Este Real Decreto iguala la cobertura sanitaria para estos beneficiarios en toda la geografía española y acaba con criterios que eran divergentes que hasta la fecha se aplicaban en función del territorio. O Partido Popular vai modificar no Senado a lei de multirreincidencia para endurecer a regularización de inmigrantes. A Comisión de Xustiza aproba varias emendas para evitar que os inmigrantes con antecedentes penais se poidan beneficiar dunha regularización masiva que aprobou o Goberno. E os médicos ameazan con deixar de facer horas extra voluntarias se non hai melloras nas súas condicións laborais. Esta tarde manifestanse en Vigo, convocados polo sindicato Omega, sen que haxa avances na negociación aberta coa Consellería. No Parlamento de Galicia esta mañá rexeitouse crear unha comisión de investigación sobre Altri. Xesús Fontela. Si, hola, que tal? Esta iniciativa partiu do BNG. E o Grupo Socialista sumou os seus votos. Querían os nacionalistas, entre outras cousas, coñecer o documento de principio de acordo entre a empresa portuguesa Altri e a sociedade Impulsa, participada pola Xunta de Galicia. Os populares argumentaron que se trata dun documento privado, polo tanto non está sometido á lei de transparencia. Tamén recordaron que socialistas e nacionalistas, antes das últimas eleccións autonómicas, aprobaron nesta Cámara algunhas iniciativas a prol da instalación desta empresa. Mudaron de opinión, dixeron, despois das eleccións autonómicas. Por todo isto, o Grupo Popular votou en contra de abrir esta comisión de investigación. E hai preocupación en Galicia polos cambios previstos no regulamento de costas. O Goberno Central quere que as empresas que operan no litoral se sometan a un concurso público antes de que se prorrogue a súa actividade. Xoel. Sí, o Ministerio para a Transición Ecolóxica, Marta, sacou esta semana a información pública esa proposta de reforma do Regulamento Xeral de Costas. Entre os puntos máis destacados, a duración máxima desas concesións non poderá superar os 75 anos, deberán someterse a concurso público e non haberá, ademais, prórrogas automáticas. Esta mañá a conselleira de Medio Ambiente, Ánxelez Vázquez, mantivo un encontro con representantes da Comisión Marindustria da Confederación de Empresarios de Galicia. Fontes desa reunión apuntan a boa colaboración entre as dúas entidades e tamén ao rexeitamento conxunto desa proposta do Executivo Central porque din afectará negativamente ao sector en Galicia. Que non perxudique as actividades que están neste momento traballando e que están dando moitos postos de traballo e que ademais son actividades que algunhas levan máis de 150 anos, non? Nestes momentos o IBEX 35 está en verde, superando os 17.300 puntos, pero o certo é que nas últimas xornadas tiña fortes vaivéns con baixas moi relevantes. Afecta a moito, entre outras cousas, os plans de pensións, que reaccionan a esa volatilidade dos mercados. Os expertos recomendan evitar unha decisión impulsiva e, antes de retirar o plan, revisar o perfil. A caída das bolsas pola incertidumbre xeopolítica afecta aos plans de pensións, sobre todo aqueles cunha maior exposición á renda variable. Con todo, os expertos lembran que son un produto pensado para o longo prazo, que tende a recuperarse cando volve á estabilidade financeira. Pensando no longo prazo, o que causa a guerra nos mercados bursátil é un abaratamento dos prezos, o cal, o día de mañán pode ser unha vantaxe para os xoves.
para os que invirten nos plans de pensións en renta variable. Recomendan non tomar decisións precipitadas. Temos un plan de pensións contratado a longo prazo e incluso a medio prazo, a recomendación neste momento é agardar. Aconsellan ademais revisar o perfil de risco do plan, especialmente en función do tempo que queda para a xubilación. Na cesta da compra tamén hai tensións. O presidente de Mercadona di que polo momento non hai suba de prezos, pero cree que as cadeas de alimentación van a acabar repercutindo a alza do petróleo. Si lo que toca es el petróleo, eso a nosotros nos afecta en todo nuestro transporte y nos afecta en todos nuestros envases y nos afecta en muchísimas cosas, ¿no? Nosotros vamos a reaccionar. Nosotros queremos asegurar, por supuesto, el suministro, queremos asegurar que los precios. Dos prezos están preocupados os produtores de viño das Rías Baixas. Propoñen limitar a produción para mantelos. A Irea xerou debate e algunhas protestas incluso no sector. O certo é que o mundo do viño afronta un reto porque, Carlos, o consumo está baixando. Sí, Marta, o consumo de viño leva anos caendo en todo o mundo. Aquí en España baixou un 4% o último ano. Unha das explicacións é o cambio de hábitos, sobre todo entre a xente nova que prefire bebidas máis lixeiras, como a cervexa, ou mesmo bebidas en alcohol. Por iso, no sector hai agora mesmo un debate interno. Se sería bo limitar a produción para poder manter os prezos. O debate xa agroma na denominación de orixe Rías Baixas. O Consello Regulador recibiu unha proposta para unha posible reducción da produción. O argumento é que hai demasiada uva sen saída. Que variou para que de pronto empecemos a andar todos detrás de meterlle mau ao rendimiento? Se algunha bodega ten un problema de stocks, non o pode trasladar o conxunto da denominación. En xeral, o consumo de viño está baixando, sobre todo entre as novas xeracións. Algo notan aquí onde levan un século entre botellas. Teñen interés, pero teñen un problema económico importante. Así que se nota de... Bueno, a medida que vai aumentando a crise, pois ves como a rapazada pois ven un día a probar viños, vai baixando o prezo do viño. E se o futuro non consume, estamos mal, eso estamos mal. Pero bueno, eu considero que isto é como todo na vida, a raíz de que vayan pois sendo máis maiores e máis talos, as tendencias que poidan cambiarlle. Por iso esta pequena adega si aposta por manter a produción. De momento pode vender todo o que ten nas cubas. Pero non todos son subas, non todos son malas noticias. Hai un produto, a pescada, que está moito máis barata que noutras épocas do ano. Hai moita no mar e notase no mercado. Da merluza baixou moito. Esta merluza chegou a estar a 22 euros máis IVA, a lonxa, e agora non, anda sobre 14, a grande, 14, 15, 16, a pequena sobre 10, 8, 7, depende do tamaño. Prezos que non se vían dende hai tempo. A pescada de volanta, a capturada con red en que o animal queda enmallado pola galada, é unha das especies que maior baixada tivo nas dúas últimas semanas. Aquí chegamos a vender no puesto a 6,90. Peixe de costa, non peixe de gran sol, peixe como este do día. Coa nortada subiu un pouco, pero bueno, temos lá hoxe a 9,90, pero se mellor o tempo baixe. Unha boa ocasión para facer acopio dun peixe saboroso e con múltiples preparacións. Eu cando saben de precio collo para a semana e congelo para non gastar todos os días a vir. Non só a pescada, outros manxares como a robaliza ou o rodaballo salvaxes teñen agora un prezo reducido. Estuvo la semana pasada entre 48 y 50 y esta semana 28, porque al haber pescado baja, cuando no lo hay sube. Como a todo produto natural, a lei da oferta e a demanda marca o seu valor en prazas e mercados. Queremos que vexan as impresionantes imaxes do desbordamento dun río que chegan dende o Perú. A auga e a lama anegaron rúas e inmobles que xa estaban danados ademais por inundacións anteriores. Os veciños e os equipos de emerxencias traballan arreo para limpar esa zona afectada e levantan diques improvisados para tentar evitar a entrada de máis auga. A loita contra o narcotráfico non sempre acaba con grandes alixos incautados. Tamén é fundamental frear a venda de drogas polo miúdo. Golpes como os que vimos últimamente na Coruña son moi importantes para a tranquilidade dos veciños. Hai pouca imaxe, pero moito veciño para quen non pasou desapercibido o movimento policial na porta dun edificio da avenida de Finisterre, preto xa da Ronda do Outeiro. Era moi cedo.
Pola rúa esa da calle Barcelona, 3 furgóns de policía a baixar. Iban para o portal aí do lado do estanco. Vin aquí policías na porta e outros 2 ou 3 que estaban subindo en ascensor. E cando din aquí a volta aquí na esquina, vin que había 2 furgonetas aí da policía. Quen máis quen menos sou a que andaban. E vemos entradas e salidas de xente que non vive aquí e xente que solamente vela, pois, tes unha idea xa a que veñen. Este punto distribuía droga aos consumidores finais, é dicir, a xente que únicamente compraba para consumo propio. Eran pequenas dosis de cocaína e de heroína tamén. Un detido, varias doses de cocaína e cartos, 2.500 euros en efectivo. Non son os números que deixan as grandes operacións contra o narcotráfico, pero estes pequenos golpes son un respiro merecido para a veciñanza. Ten gran importancia o seu desartellamento, sobre todo para a tranquilidade da veciñanza. Poden ocasionarse roubos con violencia, roubos con forza ou tamén algunha ocasión pelexas. O cerco ao tráfico de drogas polo miúdo forma parte dun plan da Policía Nacional a nivel galego. O ano pasado desartellaron 125 puntos semellantes a este. Operación tamén en Valladolid e Segovia contra o narcotráfico. Detiveron 4 persoas e comisaron máis de 6 kilos de haxix e cocaína. Unha fuga de gas alarmou os veciños de Culleredo cando uns obreiros picaron unha tubaxe por accidente en Vilaboa. Por sorte, todo quedou nun susto. Os obreiros traballaban na remodelación desta praza da Sagrada Familia en Vilaboa cando a media mañá deste luns e de maneira accidental rompían unha tubaxe provocando unha fuga de gas. Un escape de gas. Veníamos nosotros dos por aquí, fuimos hasta allí y ya empezó a oler a gas, mucho a gas. Y hacer ruido el escape de gas. Olía mucho a gas en el portal, pero yo marché y no me enteré ni lo que me enteré después de lo que decían, que rompieron una tubería. Yo tuve gas, no, o sea que a mí non me perjudicou. A empresa que executa as obras deu aviso de inmediato á compañía de gas que curtou a suministración e procedeu á reparación da tubaxe. Foi tan rápida a actuación que moitos veciños da zona nin siquiera chegaron a saber da rotura. No me enterei, no, de verdad que no me enterei. Sería horas puntuales, igual pola mañán alguén quiso ducharse ou sei, pero despois do resto, eu nada, nadiña. Marchamos por aí a dar un paseo e cando vine ya estaba arreglado. Non sei lo que tardaron en arreglarlo. Os máis afectados resultaron ser os veciños dun portal da rúa Pascual Veiga, na mesma praza, que apenas tiveron tempo de botar en falta a subministración de gas. Foi pequeno, tampouco é nada exagerado. Entonces, no, todo quedou un susto e nada máis. Ata o lugar tamén se desplazou a policía local, que non precisou desaloxar ningún edificio, tan só a zona afectada por motivos de seguridade. Esta mañá os operarios traballaban con total normalidade para rematar as obras o antes posible. A Fiscalía pide 25 anos de cadea para os pais que tiveron encerrados os seus fillos durante 4 anos en Oviedo. Os abogados da parella pola contra piden a súa absolución. Din que protexeron os seus fillos dunha forma que se pode considerar extravagante, pero creen que non é un delito. En abril do ano pasado, unha veciña deste lugar próximo a Oviedo alertou á policía de que sentía voces de nenos aos que nunca había. Iso levou a descubrir o illamento no que vivían 3 menores, 2 xemelgos de 8 anos e o seu irmán de 10, desde que os seus pais, un alemán de 54 anos e a súa muller, unha estadounidense de 49, se asentaran nun chalé desta zona 4 anos antes. A vivenda chegou a describirse como a casa dos horrores polas condicións de insalubridade, a falta de escolarización e a desnutrición que supostamente padecían os pequenos. Os 3 pasaron daquela a depender dos servicios sociais e os seus pais entraron en prisión. Este martes empeza o xuízo a porta pechada contra eles na audiencia de Oviedo. A Fiscalía e a acusación particular promovida polo Goberno do Principado piden para a parella unha pena de máis de 25 anos de cadea polos delitos de violencia psíquica habitual, detención ilegal e abandono de familia. Pero os abogados defensores van presentar unha perspectiva moi distinta. No hay ninguna casa de los horrores, eso no existe. Aquí lo que ha habido es una situación de aislamiento voluntario, una familia que no ha abandonado a sus hijos, sino todo lo contrario. Lo que ha dado se ha volcado en sus hijos de una manera quizá extravagante o heterodoxa. A defensa mantén que o caso nunca debeu chegar á vía penal e piden a absolución para os pais, para que a partir de aí se poida traballar con eles e logren recuperar a custodia dos fillos e a reunificación familiar. E fíxense neste dato preocupante, ata un 10% dos nenos de quinto de primaria, é dicir, nenos de 10 anos, participan en retos virais que atopan nas redes. A maioría das veces son bailes ou bromas sen máis, pero outras
Son actos violentos ou autolesións. Hai unha alerta por un reto en concreto en TikTok. Usan reclamos para estes supostos xogos con palabras clave como liñas vermellas. O Instituto Nacional de Ciberseguridade alerta sobre outro reto viral que está levando a adolescentes, case nenos, a autolesión. As condutas de risco estaban premiadas socialmente dende sempre. É dicir, o feito de facer caballitos na bicicleta ou na moto ou tirarse dunha rocha, a rocha máis alta da playa, e entón é unha maneira de incorporarse como un ritual de pertenza ao grupo. O problema é que agora eses riscos están amplificados nun ámbito que pasa desapercibido aos adultos que deberían coidar. Isto hai que poñerlo na axenda educativa, dos centros educativos, do sistema educativo e, por suposto, das familias. E a edades temperás hai que traballar a autoestima, hai que traballar a asertividade para poder decir que non. Na guía que acaban de presentar a nivel estatal, os expertos da USC explican que en 10 anos as redes multiplicaron por 4 os problemas de saúde mental dos adolescentes e subliñan a responsabilidade das propias plataformas. Se está facendo negocio ca vida, cos desexos, cas ilusións, cas meteduras de pata dos nosos fillos. Se collen o coche, é posible que atopen vostedes un control especial de tráfico e que están vixiando o uso correcto de cadeiras infantís e tamén do cinto de seguridade. Por sorprendente que aínda nos pareza a estas alturas, un de cada 5 falecidos o ano pasado nas estradas galegas, Iria, non o levaba. Si, só leva un segundiño e pode salvarnos a vida. Pero hai xente que non ten interiorizado isto de levar o cinto. Cada ano a DXT colle 6.000 condutores galegos que non o levan, son un 2% máis que no resto do Estado. Por iso, esta semana, ata o domingo, están a intensificar os controis cunha campaña especial na que tamén están a vixilar que os cativos viaxen seguros nas súas cadeiras. Este clic pode marcar a diferenza entre salvar a vida ou non en caso de accidente. Todos sabemos da importancia de poñer o cinto, pero... Eu, sobre todo, vexo que a xente, cando vai a velocidades baixas, como en casco urbano, ou incluso trayectos cortos, pensa que aí non é importante. O cinturón realmente cando é importante é velocidades medias ou baixas. Nos asentos de adiante e nos de atrás, no coche e no bus, vayamos lonxe ou preto, o cinto é un seguro que reduce á metade o risco de falecer se hai sinistro. E por sinxelo que pareza o mecanismo, tamén hai que recordar como poñelo. E a parte alta ten que ir sempre por encima da clavícula, que é unha das partes do noso corpo que resistiría máis en caso de sofrir un impacto, e a parte baixa, que se chama banda abdominal, quizás o nombre non axude moito, porque nunca debe ir por encima do abdomen, debe ir por debaixo da barriga. Canto á seguridade dos pequenos viaxeiros, compre levalos en cadeiras homologadas que non caducaran no sentido contrario á marcha o máximo tempo posible. Nunha silla que vai hasta 15 meses, obligatorio mirando para atrás, moi importante. Despois, recomendable o máximo tempo posible. Despois se pode girar e unha vez terminamos con 1,05 m ou 18 kg, pasaríamos á silla de maiores. Precisamente, para controlar que ninguén vaia solto ou mal xuxeito no coche, esta semana a DXT desenvolve unha campaña de vixilancia especial por terra e por aire. Cada ano sorprenden nas estradas galegas 6.000 condutores e pasaxeiros que non o levan, un punto por riba da media española. O bronce é un material tan cobizado que os ladróns o rouban mesmo dos cemiterios. Dun camposanto de Coles levaron 12 figuras que estaban adornando os panteóns. Alejandro. Si, Marta, pois semella que os amigos do Allo xa nin respetan os lugares máis sagrados. Como ti ben indicabas, os ladróns accederon ao cemiterio de Ferreiros e levaron consigo ata unha dúcia de figuras de bronce. É o caso, por exemplo, dos cristos que estaban pendurados nesas cruces que poden ver agora mesmo en directo. Obxetos de gran valor sentimental, pero tamén de gran valor económico, xa que este material, o bronce, cotiza alza dentro do mercado negro e os ladróns poden conseguir cartos de xeito rápido. Uns feitos que o cura desta parroquia tiña previsto denunciar ante a Garda Civil hoxe mesmo. Nesta aldea de Ferreiros, os veciños aínda non acaban de creer o acontecido nos últimos días no seu cemiterio. Deste xeito, atoparon moitos dos seus panteóns. Tuvo que ser o fin de semana, porque houve unha persona que o domingo á tarde, sobre as 6:30, veu ao cementerio e foi o que se deu conta. Estaba mirando as sepulturas e de repente mirou para arriba e di, aquí algo falla. E viu que faltaba o que é na capilla
o crucifijo, a cruz. De feito, os ladróns elexiron coidadosamente as tumbas asaltadas, situadas en distintas zonas do Camposanto. Só arrancaron os cristos que eran de bronce. A veciñanza día estar moi desgustada co acontecido que din afecta a moitas familias da parroquia. Foi unha persona que veu aí ao cementerio, foi o que viu que faltaban cousas no cementerio. E foi o que dixo que... Entonces fomos a mirar. E que faltaba? Faltaban cruces. Por lo menos unhas 12 ou 13 cruces. Algúns veciños achegábanse ata o cemiterio para comprobar os danos. Din que nesta igrexa de San Eusebio nunca acontecera nada semellante. Se levaron bastantes cristos de bronce, bueno, un desastre fixeron aquí. Todos de bronce debían ser, sí. Levaríanos para fundir e para o mercado. Iso é o que sospeitan a meirande parte dos veciños, que os levaron para fundir e poder revendelos. Por iso din, non teñen esperanza de recuperalos. Con todo, o párroco tiña previsto denunciar os seus feitos ante a Garda Civil. En Vilagarcía os ladróns entraron nun polígono industrial e levaron un importante botín en forma de metal tamén. Máis de 60 metros de valado, o portón da instalación e outros obxectos pequenos. Un portón de case 10 metros de lonxitude e uns 60 metros de valado de ferro. Eses foron os principais obxectivos do roubo ás instalacións da empresa Plagal no polígono do Pousadoiro, en Vilagarcía. O propietario da empresa decatouse do furto na mañá do luns, cando acudía a comprobar o estado da instalación que está a reformar para construir unha nave. Este fin de semana solamente vin o sábado. O sábado estaba ben, tuvo que ser de noite, do sábado ao domingo, porque xa ayer a mañán pola mañá chegoume aquí e din, que pasou aquí? Roubaron todo. Eu sempre xa vigilaba porque xa teño feito cousas aquí. Ademais de actuar de noite, os ladróns aproveitaron a ausencia de cámaras de seguridade e a distancia respecto ao resto de naves do polígono para perpetrar o roubo. Tamén levaron obxectos metálicos de menor tamaño, como varias tapas de sumidoiro, marcos de ventás ou as billas acabadas de instalar pola empresa. Eu supoño que ten que ser para vendelo. As vallas poden usar, pero eso vai para a chaterrería. Eu dame que vai para a chaterrería todo. Ojalá supere que a chaterrería está para recuperalo, aunque houbera que pagalo. Dende Plagal sospeitan que os responsables sabían o que facían, pois cerraron os parafusos que suxeitaban o valado e cortaron a suministración eléctrica antes de acceder á propiedade. Eu creo que son bastante profesionales porque para tocar un cuadro eléctrico trifásico como temos aí a cortar e arrancar con todo o que arrancaron, eu creo que hai xente que sabe o que fai. Totalmente calcinado quedou un camión pequeno que circulaba polo corredor Brión-Noia, en Urdilde. O condutor decatouse de que o motor comezaba a arder en plena marcha e parou a xiña na beiravía. Saiu ileso, pero o camión xa ven que quedou completamente queimado. En Ourense están indignados pola paralización dunhas obras nunha das arterias da cidade. A concesionaria parou o proxecto por impago do Concello. A Avenida de Portugal é unha das arterias da cidade de Ourense. Hai case un ano comezaron as obras de mellora que contan cun presuposto de máis de 5 millóns de euros. A empresa construtora anunciou onte que paraba a obra por mor dos impagos do Concello. Son uns 400.000 euros correspondentes aos meses de novembro, decembro e xaneiro. Os veciños aseguran que xa viñan detectando menos persoal na obra e onte viron con sorpresa como recollían todo. Pararon ayer, estuvieron haciendo dos cosas, llevaron las máquinas. Si é certo que anduveron a trompicós, a veces avanzaban máis, a veces menos, a veces faltaban obreros, outras veces viñan uns, outros. A obra tiña que estar rematada en decembro. A demora e agora esta paralización na veciños e comerciantes polos prexuizos que lles ocasiona. É que es insoportable lo que está pasando. Estuvo cerrada la terraza, la cafetería esa de la esquina, y perdió bastante dinero. Hubo negocios que me dijeron que perdieran 4 o 5 mil euros en un mes. Non sabemos nada, e mentres tanto, pois, a incertidumbre de ter que seguir pagando impuestos, ter que seguir tirando para diante, que por nós non mira nadie. Hai xente que, pois, claro, como a calle está cortada, pois non pasa por aí, non baixa a Ourense ou intenta evitar esta calle para ir por outros lados, vamos. O Goberno municipal asegura que a demora nos pagos é por causas alleas ao Concello. Polo momento, descoñécese cando se retomarán as obras. Noutra cidade, Vigo, acaban de empezar as obras para ampliar as ramplas mecánicas, pero para construílas hai que facer cortes de tráfico. O obxectivo é que estas escadas mecánicas que comezan na Porta do Sol rematen na Rúa Venezuela, aos pés do Castro e do Concello. Pero para iso compre aturar 2 meses de obras e desvíos. Sí que es verdad que es un poco lío a la hora del tráfico, porque claro, está cortado y se forma un poco de embudo en todo lo que es los alrededores. El sistema que tiene el alcalde de hacer las cosas y tal, yo no lo comparto mucho porque ya no es solo esto, son otras calles.
Bueno, pois hoxe fíxonos dar unha pequena voltiña, pero non moito. A outros o cambio beneficialles. Non percibo moitos cambios, ao contrario, que a min favoreceme porque eu antes tiña que desviarme por o Concello para vir cara arriba e agora veño recta para aparcar aí. O Concello vai investir 2 meses e 3.300.000 euros. Segundo a Asociación de Taxistas Elite, con estos cambios o aparcadoiro do Concello está ao 30% de ocupación. Esta asociación ofreceu ao Concello unha alternativa de tráfico que, segundo ele, xeraría menos impacto, pero non foron escoitados. Pois agora teconos 60 días de caos absoluto nesa rúa. Suxeriran unha rotonda portátil ou provisional neste cruzamento de Venezuela con Blenbudiño. E atendan o accidente espectacular desta noite na Coruña. Unha furgoneta batía contra unha dúcia de coches aparcados na rúa. O resultado foi tremendo. Algúns quedaron desfeitos relles. Sí, aconteceu nesta rúa San Luís, no barrio dos Mallos, onde aínda están estacionados algúns dos vehículos contra os que bateu o condutor da furgoneta, que, por certo, deu positivo na proba de alcohol. Uns vehículos que, como ven, sufriron importantes danos materiais e algúns dos propietarios aínda se enteraban á media mañá desta desfeita. Porén, malia a aparatosidade do sinistro, non se rexistraron feridos. Eu tiña un coche aparcado nesta calle, ademais xusto lle dixer ás fillas que ven, aparquei cerca. E, bueno, a defensa, atrás, un pouco no lateral, manchas de pintura, pero en comparación co que teñen o resto dos coches, podese dicir que libramos. Teño aviso da policía local porque efectivamente danos ten, aínda que, xa digo, son mínimos en comparación co que lle tocou ao resto de coches que estaban aparcados. Así sabía Marta esta mañá que o seu coche era un dos 12 sinistrados. O responsable dos cuantiosos danos materiais é o condutor dunha furgoneta amarela que deu positivo na proba de alcohol. Se supone que empezó ahí abajo, siguió para arriba, se cogió el coche que está en la esquina allá arriba y todo, lo destrozó todo. Y luego en la acera de enfrente tienes 3 coches más, todos destrozados. Pasaban poucos minutos das 10 da noite deste luns cando un forte estrondo alertaba a veciñanza. Un tupetazo yo, es que no sabía ni lo que fuera, fuerte sí. Y ahora pasaba, fue cuando vi el coche, digo, esto fue lo de ayer. Malia a impactante escena que deixou o accidente, non houbo feridos. Foi unha sorte que non ocorrese unha desgracia. Gracias a Dios non se llevou a nadie. O suceso deixa susto e desgusto no barrio dos Mallos. A Policía Nacional prepárase para responder ante posibles ataques terroristas con simulacros como este que se fixo no Estadio Cidade de Valencia. Recrearon a entrada dun grupo armado durante un partido de fútbol con reféns e con vítimas. Os axentes das distintas unidades puxeron así a proba a rapidez e a eficacia da súa resposta. Arranca un proxecto para reciclar roupa e calzado nos albergues do Camiño de Santiago. Os peregrinos van ter un contedor especial ás portas das instalacións. Vemos por qué. Cada ano, os albergues da rede pública botan ao lixo alrededor de 300.000 sabas, que son as que utilizan os peregrinos en cada pernoctación, pero non son os únicos residuos textiles que se desbotan. Camisetas, sobre todo, moitas, porque ao final é unha prenda relativamente barata, e tamén calzado. Moitos destes residuos acaban no contedor marrón. Dentro da fracción resto, entre un 7 e un 10%, textil e zapatos. É por iso que dende a Xunta puxeron a andar un programa piloto para darlle unha segunda vida a todos estes textiles. 3 albergues do final do Camiño van ter o seu propio contedor únicamente de recollida de textil para reciclaxe. De xeito que, poidan volver a ter unha nova vida, pois esas prendas que ao final do camiño pois xa non son útiles. O maior volume de residuos serán sabas das que non se poden obter fiaduras porque son de propileno, pero pódense conseguir outros usos. Podemos facer merchandising, temas decorativos, podemos facer mobiliario urbán con este tejido, podemos, buscar distintas solucións para, evidentemente, que non acabe no vertedeiro, que é o principal objetivo deste proxecto. Que non acaben no lixo e que o Camiño siga sendo o produto turístico máis sostible do mundo. Hai novidades na convocatoria de bolsas de estudos. O Goberno rebaixa o número de créditos de matrícula que necesitan os estudantes para obter unha axuda. E tamén os que se exixen os alumnos con discapacidade. O obxectivo é chegar a máis dun millón de mozos que se van poder beneficiar dos máis de 2.500 millóns de euros destinados a bolsas de estudos.
Tamén os concellos benefician do novo sistema de financiamento da axuda no fogar a partir de finais deste mes de marzo. A Xunta prevé destinar 150 millóns de euros máis a ese servizo de competencia municipal que reciben uns 23.000 dependentes en Galicia. Poderán solicitarlle á Xunta de Galicia o incremento do precio no servicio de axuda no fogar. O obxectivo que ten o Goberno galego, igual que a FEGAMP, é continuar financiando un servicio que hai que recordar que é de competencia municipal, un servicio que é fundamental, que lle presta a mellor atención e da mellor calidade a todas as persoas maiores da nosa comunidade. E fíxense, unhas 4.000 persoas morren cada ano en España tragoándose por accidente e os que máis riscos teñen son os nenos. Por iso é moi interesante que nos colexios saiban usar uns dispositivos especiais que axudan a sacar o bocado das vías respiratorias. Sobre 4.000 persoas morren ao ano en España asfixiados por un atragoamento accidental. En menores de 5 anos é a terceira causa de morte non natural. Moitos deles adoptan levar alimentos ou obxetos á boca que nun descoido poden poñer en risco a súa vida. Hai pouco tempo para que entren en conciencia, porque o cerebro non recibe oxígeno, e logo a partir de 6, 7, 8 minutos estamos falando de que os danos son casi irreversibles. Os dispositivos para evitalo existen. Os aparellos crean unha succión que busca eliminar a obstrucción dun corpo estrano da vía respiratoria. Que estean nos comedores escolares poden axudar a crear espazos máis seguros. Eles están pendientes, pero un atragantamento pode vir en calquer momento, en calquera. O seu uso é seguro e doado e optimizan a atención aos primeiros auxilios neste tipo de actuacións. O seu custo, apenas 150 euros. As posibilidades de que a Coruña sexa a sede do Mundial de Fútbol de 2030 tambaleanse. Nuria, por qué? Aquí na cidade de Ercolina, Marta, son conscientes de que a candidatura para ser sede do Mundial de Fútbol 2030 non pasa polo seu mellor momento. Aquí na rúa atopamos de todo, dende indiferenza a resignación, pasando polos que afirman que de ser finalmente descartada a Coruña, polo menos que veña para Vigo. Lembramos que a cidade da Coruña quedou o ano pasado entre as 11 preseleccionadas para ser sede do Mundial, pero parece que a falta de concreción nos tempos e nos investimentos para Riazor están diluindo o soño mundialista. A unha semana da visita da FIFA a Riazor para avaliar as condicións do estadio pro Mundial, as diferenzas entre o Concello da Coruña e os propietarios do Deportivo teñen en tensión os coruñeses. Ao non haber acordo, pois non hai inicio das obras ni nada. Así que non sei se estamos a tempo de ter o Mundial. Se o temos, estupendo. Pois pareceme un evento moi importante que vai traer moita xente a Coruña. Me parece que estaría moi guai. Así as cousas, a posibilidade de que a Coruña sexa sede do Mundial 2030 esmorece. Para a cidade é algo negativo, porque o Mundial sempre é unha cita importante que atrae moita xente, todo o que poda darlle difusión á cidade. Sí, económicamente pode ser moi bo. A ver, todo o que sea para aquí estaría bien, pero vamos, yo no lo creo, lo veo lejos. Se o Concello da Coruña renuncia finalmente a ser bimundialista, Vigo podería unirse a última hora á lista de sedes dos partidos. Que prendan as luces e que luces non lles van faltar. Parece ben que por unha vez sexa o foco de atención algo que non sexa o Barça ou o Madrid. Nos vindeiros días saberemos se Galicia collerá ou non dentro de 4 anos algún dos partidos do Mundial. Pois agora falamos tamén de Galicia, pero do tempo que vai facer esta tarde. Será unha tarde na que teremos esa apertura de claros permanentes, sobre todo na zona máis interior da comunidade. Veremos como dende o litoral vaise a chegar unha fronte moi desfeita que a última hora traerá esas precipitacións. Iso sí, será unha tarde antes agradable, porque as temperaturas ascenderon un chisquiño. En canto se vi remate cos deportes, falamos máis devagar do tempo. Estes son rorcuais, o segundo animal máis grande do planeta. Como a súa curmá, a balea azul, usa a técnica de alimentación por estocada. Aí a poden ver, nadan rapidamente cara a un banco de peixes pequenos, abren completamente a boca e todo para dentro. Estes están na costa de Chile, augas moi ricas en nutrientes, pero tamén unha zona onde morren moitos despois de chocar contra barcos ou de quedaren enleados nas súas redes.
É un instrumento que desata opinións encontradas porque nunca pasa desapercibido. Hoxe celebrase o Día Internacional da Gaita e, ademais de en Galicia, soanos velas e escoitalas nas Illas Británicas, en Francia, Escandinavia. Hainas en medio mundo, ata en Irán, onde estes días non están, lóxicamente, para elas. Como entenderán, nos quedamos coas de aquí e con algúns dos seus embaixadores. Pasen moi boa tarde.